veciños e veciñas, preparádemos para todos xuntos improvisar un lalala a de tres. Todos vos. 1, 2, 3, estamos acostumbrados a que comer regalos a vida, que xa non sabemos improvisar. Vamos alá. A de tres, un lalala improvisado. Como que iramos? 1, 2, 3, vai! Vamos! Vaya desastre. Compañeiras, no Porto do Berbés, onde falaba a seguinte canción que acabo de tirar, pois foi onde moita xente colleu o rumbo para facer as Américas. Os seguintes convidados non son vecinos retornados do Concello de Avión, mira que veñen tamén desde México, eles veñemos para facer aquí as Galicias, e tamén teño entendido que eran feito moitas Europas desde hai anos. Bueno, tiña unha parrafada para dicir, mas non pude dicila porque unha das súas integrantes díxome que quixera iso. E realmente o que veñen facer hoxe aquí é unha homenaxe á muller loitadora e revolucionaria mexicana. Ai, que va esa! Espera que vou esperar para que vai presentarse a chuleta aquí.